Ola, no vídeo de hoxe imos dar resposta a unha pregunta moi importante. Por que hai vida na Terra? Queres sabelo? Pois presta atención e comezamos. Fixécheste algunha vez esta pregunta? Como é que é posible que na Terra exista vida e noutros planetas non? En primeiro lugar, o ser humano non sabe se existe ou non vida noutros lugares do espazo, porque están tan lonxe que non podemos chegar a eles para exploralos. E sobre o da vida, xustamente na clase de hoxe veremos os motivos polos que na Terra, no noso planeta, a vida si é posible. Semella unha milagre, pero non o é, é ciencia. Cando surdiu o planeta Terra? A Terra naceu hai 4.450 millóns de anos. Sabías que dende que se formou sempre estivo en continuo cambio? Olla como muda. A Pansea era o único continente que formaba a Terra, antes de separarse nos territorios que existen agora. A Terra cambia tamén coas erupcións volcánicas que soltan lava que, ao ir parar o mar, solidifícanse e amplían a liña de costa de onde están estes volcáns. Evidentemente, hai moitos máis motivos polos que a Terra se transforma, mais hoxe nos centraremos no que nos toca. Por que hai vida na Terra? Haina por 4 razóns. A primeira, unha distancia ao Sol axeitada. A segunda, existencia dunha atmosfera. Terceira, hai auga nos 3 estados. E a cuarta, porque temos un campo magnético. No que respecta ao Sol, non está de nós nin moi lonxe, que nos congelaríamos, nin moi preto, o Sol proporciónanos luz e calor. Mais o Sol podería ser mortal para o ser humano, xa que non soportaríamos as súas radiacións solares. Grazas á atmosfera, que é unha capa gasosa que envolve a Terra, as radiacións solares non nos chegan, xa que ela as filtra para protexernos delas. E como o fai? Entre os 15 e os 50 kilómetros, a atmosfera ten unha ampla capa de ozono,
composta sobre todo de oxígeno. Funciona como un escudo protector contra as radiacións ultravioletas. Por este motivo, é moi importante que os seres humanos sexamos conscientes de que non podemos seguir contaminando, xa que gran parte dos gases que van á atmosfera fan un burato na capa de ozono. E despois, como nos protexemos do sol? Na atmosfera tamén están os gases invernadoiro. A súa función é manter o calorciño na Terra. Estes gases son unha barreira que impide que a calor que nos proporciona o Sol se escape da superficie do noso planeta. A contaminación provoca que a composición destes gases mude. Isto xa está empezando a pasar e de seguires así, e se o ser humano non toma medidas, como manteremos o calor na Terra? Sobreviviríamos? Esta é unha boa pregunta para a reflexión e a toma de conciencia activa e pasar á acción. Un grande arroz posto por cada ser humano formaría a montaña máis grande do mundo. Grazas á capa de ozono e o efecto invernadoiro, a temperatura media da Terra é de 15 grados centígrados. E por que é importante esta temperatura? É importante porque grazas a ela temos auga en estado líquido. Esta auga é imprescindible para que non soamente o ser humano, senón tamén calquera especie de ser vivo poida sobrevivir. A NASA leva moitos anos explorando e investigando a existencia de auga noutros lugares, sobre todo no noso satélite natural, a Lúa. De atopala, iso posibilitaría que tamén alí a vida doutros seres se desenvolvería con facilidade. O Sol tamén nos pode facer moito dano, porque nel se produce o vento solar, que non son máis que un fluxo de partículas que o Sol tira e que destruirían a capa de ozono que nos protexe das radiacións solares. Pero temos sorte. Porque a Terra ten un potente campo magnético que desvía o vento solar. Este mesmo campo magnético é o que nos permite estar pegados á Terra e non flotar como no espazo, ou que cada cousa que se tira dunha altura caia ao chan. Imos resumindo. O Sol
É vital para a vida na Terra, xa que nos proporciona luz e calor, pero sen a capa de ozono que desvía as radiacións solares, os gases do efecto invernadoiro que impiden que a calor se escape do planeta e o campo magnético que desvía o vento solar, os seres vivos non poderíamos sobrevivir. Estas condicións son as que permiten que teñamos auga en estado líquido, tan importante para que exista vida. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Investiga. Que porcentaxe aproximada de auga temos os seres humanos no noso corpo? O corpo dos seres humanos está constituído por auga, aproximadamente nun 70%. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.